Bueno, moi bons días a todos e a todas. Grazas por asistir a este acto de presentación do anteproxecto de rehabilitación do Teatro Principal. Quero saudar, bueno, pois, a cronista oficial de TUI, Ernesto Iglesias Almeida. Quero saudar tamén os portavoces e voceiros de distintos representantes grupos políticos da corporación, os medios de prensa e, bueno, quero tamén facer unha pequena introdución. Eu creo que se había unha data importante para falar da rehabilitación ou posible rehabilitación do Teatro Principal, eu creo que son estes 3 días, o 24, 25 e 26 de xuño, porque coinciden ca celebración dos primeiros xogos florais que se celebraron en Tui no ano 1891. Bueno, o día 25 coincide ademais que os actos tiveron lugar na Catedral e que o coengo da Catedral, Antonino Cerviño, un coengo natural de Areas, fixera pois unha defensa do regionalismo e unha defensa dos intereses de Galicia e creo que, bueno, que convén facer mención a algo que se cumpren hoxe 129 anos. A rehabilitación do teatro, falando antes con César Portela, pois se iniciou alá polo ano 1980, hai un proxecto do ano 1986 e ese proxecto que estaba guardado no Concello, pois nunca se moveu, ata que hai aproximadamente un ano, pois acudimos nós ao estudio de César Portela a Pontevedra e se plantexou a posibilidade de iniciar un proceso, retomar un proceso de rehabilitación xa adaptado á normativa vixente. Por lo tanto, bueno, creo que hoxe un día de enorme ledicia para todos os estudenses e creo que estamos dando o primeiro paso para a futura rehabilitación. Para falar desa rehabilitación, contamos aquí ca presencia, para mí é un orgullo decilo, de César Portela, un arquitecto dos máis importantes deste país, e tamén falará, pechará o acto o alcalde de Tui. Deixo-vos con César que explicará un pouco cal é o proxecto. Bueno, moi bons días a todos. Este proxecto para mí non é un proxecto máis porque antes de pensar en estudiar arquitectura só coñecía o teatro porque había habido aquí con meu pai e con Celso Emilio Ferreiro, era moi pequeno, e con Álvaro Cunqueiro, a unha serie de actos que se celebraban aquí no Teatro Principal de Tui e por eso antes de profesionalmente xa tiña esa querencia a ese edificio, non? No ano 1980 se iniciou por encargo da Dirección Xeral de Arquitectura de Madrid, fixeron unha pequena selección como un pequeno concurso entre xente que xa había feito cousas vencelladas con patrimonio histórico e co teatro e me encargaron un anteproxecto, despois un proxecto e hasta hai pouco que retomamos o tema, non? E ao retomar o tema, revisar o proxecto inicial, como pasaron casi, non, 20 anos, non, 40 anos, casi, cambiou toda a normativa de accesibilidade, toda a normativa de evacuación de incendios, toda a normativa de habitabilidade, etc. Entón, houve que reconsiderar un pouco todo, non? E introducir algunha cousa que lles vou a comentar agora con os planos do anteproxecto que a mí me pareceme fundamental, porque un proxecto ten que resolver nas necesidades, un programa ten que ubicarse moi ben nun sitio, pero ten que tamén dar resposta, como neste caso, a toda a súa historia, porque é un edificio protegido e ao mesmo tempo sacarlle partido a maiores para outras cousas. En este caso, as outras cousas son a posición do teatro, sentado sobre a antigua muralla de Tui, ten unhas vistas magníficas sobre o río Miño e sobre Portugal a través de Valença, non? E a mí parecíanos que era moi importante que, ademais de un teatro que cumplía todas as funcións, e non só o teatro, sino tamén der a cobillo
actos culturales de todo tipo, ¿no? Xuntanzas, congresos, etcétera, etcétera, que fora un mirador de Tui hacia o río Miño e hacia Portugal. E iso, pois, introduzo no programa do proxecto un espacio que, como unha cafetería, dende a que os que asistan, os que acudan ao teatro ou sin acudir ao teatro porque funcione por a súa conta, sea un mirador que alguén queda contarlle, alguén que ven e ten pouco tempo e te, mira, vouche contar un pouco, leva ali, toma un café e te enseña o Miño Portugal. E vou pasar, non me entreteño máis, vou a pasar a contarlles un pouco de para situarnos na importancia que ten a súa ubicación. É un miradoiro perfecto para contemplar desde aí todo o paso do río e Valencia, e Portugal. Está un pouco da muralla que viña por aquí, a antigua muralla, a fachada principal da rúa de abaixo, que despois, co tempo, se derrubaron unhas casas enfrente e se constituiu unha plaza, non? E a fachada sur dá a unha pequena horta que estaba en riba da propia muralla, non? Co paso do tempo, no ano 1842 se empeza a construir o teatro e no 1960 se modifica todo, se arregla o tellado, se tira a cuberta de madeira, se sustituye por uns panéis e tal, e para convertir en cine e se perde un pouco toda a riqueza interior de pinturas, de telón, de plateas, etcétera, etcétera, ¿no? E isto é un pouco unha imaxe de como se foi derruindo co paso do tempo. Pero a súa posición estratégica desde esta fachada de aquí vese o que veíamos antes e desde atrás temos a presencia tamén da Catedral e do Conxunto Monumental. Isto é como chegou a estar, solo se conservaban esta fachada posterior que dá a esta horta de aquí, a muralla, a barbacana da muralla viña por aquí en baixo, non? E a fachada principal e as medianeiras. Todo o demais se caeu e se arrupou. E cada ano que pasa, pois se derrumba máis. Isto un pouco a situación na que se atopa. É un edificio protegido integralmente co cual todo o volumen, a tipoloxía, as fachadas, todo iso hai que conservarlo, non? Aquí fala dos primeiros xogos florais. Isto é unha imaxe de como se foi arrumbando o teatro por dentro. O telón que está aí exposto, que é unha preciosidade, pero perderonse todo, ademais de todo o resto da decoración interna, se foi perdendo co tempo.
destes teatros principales había 5 en Galicia, o de Tui, o de Pontevedra, o de Ourense, Lugo, Santiago. Isto é cando xa se transformou en cine, non? E esta é a proposta que se fai, non? Que conservar todos estes muros maestros, as medianeiras, e na parte de atrás, aproveitando parte da horta, a horta chega hasta aquí, introducir ese elemento que a mí me parece que é fundamental, que unha cafetería con vistas un pouco a todo o que miramos antes, non? Hai unha serie de escaleiras en puntos estratégicos para facilitar o acceso, accesibilidade e a evacuación ante medida de incendio, non? Un ascensor situado aquí para que xente discapacitada ou se queres transportar algo nesas plantas se poda utilizar, non? E se manteñen estas 3 portas que hai, estas ventanas, toda a fachada, da cual hai unha posición para unhas taquillas para a venta de billetes, todo as necesidades do teatro. Por aquí se accede ao teatro e a cafetería. O sea, que o teatro pode estar pechado, pode chegar á cafetería, da cafetería, con este primeiro tramo de escaleira, podes baixar e si se quere tamén aproveitar con mesas ou con algo o resto da horta, tamén se pode, non? Esta planta de soto que se chega por aquí e tamén esta escaleira que queda arriba, si se quixera, se podía tamén prolongar hacia abaixo. Estos son os aseos de homes e de mulleres. Aquí hai un almacén para a cafetería, ¿no? E cuartos de instalacións. E aquí están os camerinos do teatro. E se pode baixar por aquí e por aquí. Esta planta primeira, que se accede, como habíamos dito, por estas 4 escaleiras, por o ascensor. Ten unha saliña aquí de usos múltiples culturais, aquí ten os aseos da planta e aquí ten todo isto de aquí que como ampara se pode subdividir ou pode ser un aula para o que se queira, aula cultural ou de conferencias ou de do que se queira. E aquí hai un despacho para o xerente do teatro, ¿no? Do edificio. Esta é a última planta, a planta segunda, que tamén se accede por aquí, e aquí hai unha saliña para calquer uso que se lle queira dar. Aquí están os aseos da planta, desta planta de aquí, e aquí isto tamén se pode subdividir o que seña unha sola aula que dá tamén con vistas a horta, ao río e a Valença, non? Esta é unha sección do teatro, non conto todo o tema daqui de teatro, ten unhas pasarelas e todo isto para acceder a telóns e todo para o traballo do teatro propiamente dito, non?
esta pendiente que tenía a sala para que a visibilidade sea perfecta, tanto de aquí como das plateas. Esta é outra sección tamén donde se ve un pouco o corpo central e os laterais. Esta é a fachada principal e esta fachada da aula esa da ao río e da cafetería que dá ao río. Este é o alzado principal que se restaura e se respeta tal cual. Este alzado posterior que se repite casi o alzado como principal, con estas galerías que son o miradoiro que dá desa cafetería e desde as aulas de arriba que ten esa visión de Portugal. Esta é unha imaxe moi esquemática de como quedaría a sala. Outra vista coa cabina de proyección. Desde o escenario. Este foller que se pretende que deixe unha grieta para que a luz cenital desde a cuberta chegue a todas as plantas, non sea un sitio oscuro. Esta é unha visión dende a barra da cafetería, que esta, a cafetería e a galería que mira un pouco ao río e a Portugal. E as salas de arriba, que poden ser salas de ensaio de música, de conferencias, de exposición, do que seña, tamén cunha visión ao río e a Portugal. Isto sería un pouco o que se vería dese sitio, en vez de acabar como acaba ahora nun muro cego, entras por unha plaza, atravesas un edificio e sales atrás dese balcón impresionante para contemplar esa maravilla. Esta é a fachada principal que se mantén tal cual. E esta luz de aquí é a que metería a luz da cuberta a toda esa grieta do foller. E isto así, esquemáticamente, é un pouco a idea do anteproxecto de como podía quedar o teatro principal de Tui. Estou calquera aclaración, calquera cousa, estou a súa disposición. Bueno, bo día. Quería, en primeiro lugar, transmitirlle o noso agradecemento do Goberno de Tui, eu creo que o conxunto da corporación,
a César Portela por aceptar o encargo de realizar este anteproxecto, que é o primeiro paso a dar cara á rehabilitación deste edificio tan emblemático da nosa cidade. Por que César Portela? Porque, como el ben dixo, xa no ano 1980 recibiu o encargo da Dirección Xeral de Arquitectura, Vivenda e Solo para rehabilitar este edificio. E, bueno, eu creo que 40 anos despois, desgraciadamente, nos atopamos na situación que nos atopamos. Algo non se fixo, algo non fixemos ben cando en 40 anos non fomos quen de iniciar cando menos as obras de rehabilitación deste teatro, cando ademais o conxunto de teatros que entraron naquel ano 80 na rehabilitación, pois todos eles culminaron a súa posta a punto e desgraciadamente este non. Eu lle dicía a César que, bueno, máis de unha obra e máis de unha infraestructura empezou a planificarse nos anos 80 nesta cidade e, desgraciadamente, pois a día de hoxe ainda sigue sin culminarse. Por que a necesidade de rehabilitación deste edificio? Bueno, porque forma parte do noso legado cultural e patrimonial, é unha sinal de identidade desta cidade, deste concello, é unha sinal de identidade da nosa cultura, da cultura do noso país e, en definitiva, a cultura como elemento de fenómeno de carácter mundial, non coñece de localismos e todos os eventos culturais son patrimonio non só daquela localidade onde están ubicados, sino que son patrimonio mundial, son patrimonio de todos e de todas. Polo tanto, temos todos o deber e a responsabilidade de recuperar aqueles elementos que nos identifican e que, repito, forman parte do noso legado patrimonial e cultural. Non é de recibo, ademais, ver a situación deste teatro que está, ademais, como decía César Portela, nun lugar emblemático da nosa cidade, do corazón do noso casco histórico e, obviamente, pois a imaxe que transmite ver este edificio pois decadente e en ruína, que ademais se percibe perfectamente en todas as persoas que pasan o noso país pola zona histórica dende Valencia, pois a imaxe, a primeira imaxe, a máis impactante que teñen de todo o noso patrimonio histórico, pois é a imaxe deste teatro nunha situación pois de ruína e degradado. E, polo tanto, eu creo que como administración, todos, eu creo que non só a administración, o conxunto da ciudadanía, temos o deber e a responsabilidade de iniciar os procesos de rehabilitación deste edificio. Eu creo que entrar en debates, e hai ese debate existe, e está en parte da sociedade tudense, de si merece a pena ou non invertir preto de 3 millóns de euros, por falar dunha cifra global, en recuperar este espacio, cando xa hai pois outro edificio que alberga as funcións de teatro e que, ademais, dadas as necesidades que ten esta cidade e que ten este concello, pois si pagaría a pena facer unha inversión de 3 millóns de euros en rehabilitar este edificio. Por contra, plantexan a posibilidade de desmontalo e facer aí unha plaza. Ese debate, polo menos para o actual goberno, non ten cabida, nin como outros moitos que purulan a día de hoxe por aí, desgraciadamente. É un debate que non ten cabida, nin lle merece dedicar nin siquiera un minuto do noso tempo. Cada área e cada servicio ten as súas necesidades específicas e, obviamente, o conxunto das administracións co diñeiro público, pois hai unha parte que se dedica á cultura, outra parte se dedica á vivenda e outra parte se dedica a infraestructuras ou a servicios sociais ou a que proceda, pero os fondos que teñen o conxunto das administracións para a rehabilitación do noso patrimonio cultural e artístico, obviamente, pois debe ser dedicado a eso, e eu creo que folgan ese tipo de debates. Tamén é certo, e non podemos olvidar, que a administración local, o Concello de Tui, por sí solo, non dispón da capacidade financiera suficiente para asumir de forma íntegra a rehabilitación, o financiamento da rehabilitación deste edificio. Esa é unha realidade
E, polo tanto, eso nos leva a que temos que pedir ao conxunto das administracións deste país, a provincial, a autonómica e a estatal, unha implicación na rehabilitación deste edificio, que, repito, non é a rehabilitación dun edificio patrimonial do Concello de Tui, senón que é a rehabilitación do patrimonio histórico que é común de todos. E, polo tanto, queda un traballo pois arduo por facer, porque ahora ven a parte máis difícil, que poder conseguir financiamento para iniciar a rehabilitación. Eso non folga para que, posiblemente, dentro dos recursos que teñamos disponibles, algunha primeira actuación máis urxente, pois sí que podamos financiar íntegramente con fondos propios, pero obviamente non podemos asumir o financiamento da rehabilitación deste edificio na súa totalidade. E, polo tanto, o traballo deste goberno, eu creo que o traballo do conxunto da corporación será traballar neste senso para poder conseguir ver este edificio rehabilitado e, polo tanto, pois, por en valor o noso patrimonio e acabar cun anacronismo que arrastra xa dende fai moitísimo tempo. Por lo tanto, esa é a nosa vontade, agradecer a César o seu traballo. Eu creo que, ademais, César Portela, que non merece ningún tipo de presentación, é un valor engadido dentro da realización deste traballo e, polo tanto, pois, eu creo que tamén nos vai axudar moito a poder conseguir sensibilizar as administracións para poder cofinanciar a rehabilitación deste edificio. Nada máis, agradecer a todos a presenza e, agora sí, darlle voz aos medios de comunicación para que lle fagan o redactor do anteproxecto aquelas preguntas pertinentes. No proxecto que o señor Portela sabe a parte que mira máis con máis dificultades de acometer, é dicir, a capacidade, por exemplo, do aforo dedicado ao teatro vai a ser aproximadamente para cantas persoas? Aproximadamente 200 persoas. Entendo que na parte baixa, ¿no? Perdón? Na planta baixa, ¿no? Non, das plateas, porque antes das plateas... A parte aberta ao público e na planta baixa. No, tengo as plateas tamén, na primeira e na segunda planta. Vale. O que pasa é que antes tiña máis capacidade porque as sillas eran máis estreitas, eran máis pequenas, as distancias de paso eran máis incómodas. Nas plateas tiña 2 filas, pero cando entraba alguén tiña que molestar a todo o mundo para posicionarse no seu sitio. Claro, hoxe en día hai unhas medidas que se exixen tanto de paso, tanto de tal, e entón se reduce o número de plazas, pero claro, quedan moito máis cómodas e se pode contemplar a escena moito mellor. E as plateas, o número, vamos a ver, para cantas persoas son as plateas? Pois aproximadamente 50 cada platea. As plateas, cantas hai? Perdón? Cantas hai de plateas? Cantas son? Sí. 2 plateas, unha en cada planta, ¿no? Cal sería agora mesmo a actuación máis urxente que habería que facer no teatro? O alcalde do Concello podería asumir con os propios. Que sería o máis urxente a facer agora? O máis urxente eu coido que sería desescombrar, ¿no? Ver un pouco como están as paredes interiores, ¿no? Si hai que apuntalar algunha para evitar que aquele desprendimento que se caiga, ¿no? E despois acometer un pouco esa obra, ¿no? Pero deixar limpo, ¿no? O que sobra ali, que ademais de sobrar pode ser un risco tamén, ¿no? Non impide a entrada, tamén había que facer unhas catas na parte de atrás donde para ver un pouco a resistencia do terreo. O sea, había que limpiar eso para poder acometer
obra en serie, ¿no? Non sei se está calculado canto podería supor isto. O descombro deso, Sí. pues non, eso sí, non o teño calculado, pero bueno, eso tampouco é unha gran cantidade. De coller cousas elevadas a un... Eso non é moito. Quería preguntarle ao señor Portela que significou para vostedes que de novo surgía ese proxecto na súa vida, ¿no? Cando, bueno, pues parecía que estaba todo en silencio, morto, ruido. ¿Qué significó para vostedes? Con que comparo? ¿Qué significó para ustedes que de nuevo surgiera esta inquedanza por llevar adelante este proyecto? Non entendo a pregunta. ¿Qué supuso para ti que ¿Qué tomas supuso para min? este proxecto? Sí. Pois mira, isto é personalmente eu recordo con moito encanto os viaxes de Pontevedra aquí con meu pai e Cunqueiro falando a nivel persoal pois eran como unhas excursións aventureiras, non, de ir con dúas persoas que falaban ali, ou tres, porque tamén viña Celso Emilio, pero no coche, non? E os coitándos, bueno, forma parte do recordo persoal. E despois te atopas con un reto profesional cando te falan de facer aí unha obra nun sitio que ti estiveche cando eras un neno, non? Pois o tomas como unha cousa así moi afectiva, non? A obriga profesional de facer as cousas o mellor posible se suma tamén pues, todo esa carga de recordos e todo eso. Quería preguntar ao alcalde ou concelleiro cal vai a ser agora o primeiro paso que se vai dar de cara a lograr ese financiamento. Bueno, contactar coas distintas administracións que citei antes para trasladarlles o proxecto e ver que posibilidades hai de cofinanciamento do mesmo e esperemos, bueno, pois encontrar receptividade. Creemos que hai posibilidades, aínda que se faga por fases, e, polo tanto, bueno, nese aspecto somos moderadamente optimistas. Sabemos que tamén o momento posiblemente financeiramente non sea o máis idóneo, todo hai que decirlo, pero eso tampouco ten que servir de impedimento para intentar levar adiante a reconstrucción deste edificio, ao marxen, repito, de que pois esa primeira actuación inicial de desescombro. E non sei se despois tamén técnicamente pois habería algunha urxente que facer cara á aseguración pois do propio edificio, repito, que apoiamos financiar con medios propios. O Consorcio da Franca de Vigo está interesado y de alguna manera participa que hay algún interés en ocupar un espacio dentro do propio recinto. ¿Se podría decir alguna cosa? Sí, bueno, hai conversas informais, pero sí nos trasladaron, repito, de xeito informal, interés en cando menos coparticipar na rehabilitación do edificio. Dito isto con todas as cautelas, porque foron, digamos, pois, encontros informais dos que levamos tido con moitas institucións cara a poder conseguir financiamento. Pero, bueno, sí que podía haber certa receptividade a poder, cando menos, cofinanciar esta obra, sí. Alguna cuestión máis, por favor? Sí, Sí. En o proxecto tamén está a rehabilitación da praza de Promista. Bueno, Que diga que iba a decir César. Sí, que no proxecto tamén está incluído a reforma da praza de Promista. Sí. Que non o dixo. Sí, a actual praza que está da fachada principal
é unha plaza que eu coido que ten moito interés no percorrido polo casco histórico, non? Porque ali se ve distintas fábricas de pedra, pero tamén se ve como aflora a pedra natural, non? Para min ten, e ese grandes desniveles que ten un encanto, non? Sobre todo que é un pouco a 20 metros de ali, cando atravesas o teatro, te atopas esta paisaxe, non? O sea que é unha cousa de sorpresa, non? Pero bueno, eu coido que na esquina que está como máis escondida da plaza, chega ao fondo, non? A mí gustaríame escoitar o sonido da agua, non? Que houbera un estanque, por exemplo, que houbera unhas trepadoras ben elexidas para que lle dera un punto aí de color vegetal, non? O sea, eu penso que con moi pouco podía arranxarse para que de alguna maneira fora como casi como o vestíbulo exterior antes de entrar ao vestíbulo, non? E antes de salir a este outro espacio que sería o mirador, non? Ese consulto plaza, teatro, mirador, non? Me parece que é unha peza importantísima na configuración da vila de Tui, non? Alguna pregunta máis? Se non hai máis preguntas, damos por terminado o acto. Si me gustaría, antes de proceder formalmente á finalización do mesmo, citar un fragmento dunha carta que o cronista oficial da cidade, Ernesto Iglesias Almeida, escribiu nos anos 90 a consecuencia dese debate que empezaba a aparecer nunha parte da sociedade tudense sobre a posibilidade de derribo deste edificio. E o cronista oficial da vila pois mandou unha carta da que cito un fragmento que me parece ademais moi apropiado neste momento e decía que como amante de mi pueblo y su patrimonio me preocupa que puedan desaparecer monumentos tan emblemáticos e históricos y que las corporaciones municipales sigan con la misma política de antaño ignorante de los valores culturales de la ciudad. Espero que el patrimonio artístico de la Xunta tenga la suficiente autoridad para impedir tales atentados al mismo. Eu creo que esta acertada carta, este acertado fragmento, reflite perfectamente cal é o sentir, eu creo, da sociedade maioritaria en xeral, repito, cara a responsabilidade que temos todos de traballar na recuperación deste edificio emblemático para nós e, repito, patrimonio de todos. Moitas grazas, César, e moitas grazas a todos pola vosa asistencia. Unha cousa, agora vamos a facernos unha foto abaixo diante do telón, vale? Para que quede de lembranza. César, disculpa. No, por